Yo, escritor Miguel Ángel Villar Pinto, presentó esta mañana en Santiago El Camino del Guerrero, una novela histórica ambientada no Xapón do século XVI. O autor quixo reflectir a época convulsa na que os europeos cruzaban os mares e descubrían continentes afastados. Cando os portugueses chegaron ao extremo oriente, a cultura xaponesa tivo que loitar para manter a súa independencia. E esta é a aventura que narra El Camino del Guerrero. Miguel Ángel Villar, que é licenciado en Historia, documentou amplamente para escribir o libro no que emprega unha linguaxe coidada e sinxela inspirada na literatura e na filosofía xaponesas. En realidad, a novela non é moi larga, de hecho, é a máis breve que he escrito, apenas chega ás 100 páginas, e a razón que tiene é que o lenguaje narrativo está moi inspirado en os haiku, en estes poemas cortos que suelen tener tres versos japoneses, que suelen transmitir pues, mucha sabiduría, es lo que en Occidente serían los refranes, ¿no? Pues a medio camino estaremos.